Bueno, bos días a todos e a todas. Benvidos á Residencia Elvira Bao, que, digamos, por fin, despois de un longo proceso tanto de tramitación dos convenios entre as tres institucións que participamos, a Diputación, que é a dona deste edificio e que financiou a reforma ao Concello, que nos facilitou, digamos, o cambio do plan xeral para poder ubicar aquí esta residencia, e da propia Universidade, que, bueno, actuou como a institución que vai a recibir este tipo de infraestructura tan necesaria na Universidade da Coruña. Pois hoxe estamos aquí, digamos, facendo a recepción oficial desta residencia que, como xa anunciaron os medios de comunicación, fai xa tempo, xa ten os primeiros residentes que xa están vivindo aquí en esta residencia, na planta de abaixo. Esta é, digamos, a primeira fase que solamente se poñen a disposición 40 plazas, pero que está prevista para 118 plazas, que xa está construída. É dicir, todo o resto que falta das habitacións xa están construídas, equipadas e preparadas para que no momento que remate unha obra que está pendente única e exclusivamente de salidas de emerxencia xa podan ser disponibles esas plazas. O que pasa que, bueno, por temas de seguridade solamente podemos poñer en disposición estas. O equipamento das habitacións, como poden ver, é exactamente igual en todos os casos, tanto no piso de abaixo, que non o visitamos porque está ocupado polos residentes, como no resto das habitacións, por lo tanto, son exactamente igual. E o que vamos a ver hoxe, que acabamos de ver aquí, e veremos despois abaixo, son as partes comuns, as partes, digamos, onde poden socializarse, colaborar, traballar, como podedes ver a sala de estudo aí para que podan facer traballos en grupo, tamén aquí poden facer ese tipo de actividades, e, por lo tanto, creo que unha instalación perfectamente, vamos, para que cubra todas as necesidades dos residentes. Bueno, pola miña banda xa non moito máis, despois daremos a palabra a cada un dos que nos representan aquí das distintas institucións. Eu si quería finalizar este acto, a miña intervención, lembrando as figuras dos dous anteriores rectores, José María Barja, que está aí, Xosé Luís Armesto, que tamén nos acompaña hoxe, porque durante os seus mandatos traballaron arreo para poder conseguir unha residencia pública para a Universidade da Coruña. Inicialmente estaba prevista que esta residencia se ubicara no campus del Viña, pero lamentablemente non se pudo conquerir cando xa estaba a puntiño de ser conseguida, e posteriormente foi cando empezamos a traballar en outra alternativa. O equipo de Xosé Luís Armesto, donde me honrei en participar tamén en ese equipo, traballou para poñer en marcha esta solución. El foi o que firmou o convenio de inicio das obras, e, bueno, creo que de xusticia recordar a actuación dos dous rectores para que hoxe aquí estemos inaugurando esta exposición. Esta residencia, que o Tril impón. E nada máis pola miña banda. Xa agora vamos a dar a palabra a Goretti San Martín, que é vicepresidenta da Diputación e profesora da Universidade da Coruña, que tamén traballou para que se pudera materializar esta intervención, e, por lo tanto, vamos a darlle a palabra en primer lugar. Goretti. Ben, moi bo día. A verdade é que é un día histórico para a Universidade da Coruña, histórico para esta cidade, eu creo que histórico tamén para a Universidade Pública. Había unha débeda contraída, neste caso coa Universidade da Coruña, durante moitísimos anos buscando un espazo, un lugar que desde o público aumentase as prestacións, os servizos que podía dar a Universidade, e finalmente faise realidade. Como acaba de comentar o reitor Julio Abad,
alcalde non foi un proceso sinxelo, foi un proceso longo, mais un proceso en que desde o primeiro momento que chegamos á Deputación, comentábamolo antes, por este tipo de cuestións non vaga a pena, sen ningunha dúbida, poder facer un servizo, ofrecer un servizo a toda a comunidade universitaria e finalmente a todas as familias, a todas aquelas persoas que teñen que buscarlle ese oco a unha persoa para que poida vir estudar a esta universidade. Para nós, xa digo, é un momento de enorme satisfacción e é un momento, ademais, que queremos partillar exactamente igual que fixo o reitor cos equipos anteriores, co equipo de José María Barxa, que tamén moito ten traballado e ideado porque houvese este resultado final, e con Xosé Luis Armesto, que foi coa primeira persoa coa que falamos de maneira directa desta opción, de ver se había esta opción neste edificio de poder finalmente ter unha residencia de 118 prazas, un número moi importante, a uns prezos moi asequíveis que van facer que esta universidade poida ser máis competitiva e ofrecer eses servizos absolutamente necesarios desde o público. Damos, por tanto, un salto de xigante na consecución dunha infraestructura que, xa digo, era unha débeda histórica coa Universidade da Coruña. Eu simplemente quero felicitarnos, esta é a maneira de traballar entre o conxunto das administracións, universidade, deputación, concello, e conseguir ir de man en man para ter un obxectivo en beneficio da veciñanza. E quero xa finalmente felicitarnos en que ademais esta inauguración coincida no día de hoxe, 12 de novembro, hai 76 anos que faleceu no exilio Amparo López Jan. Amparo López Jan foi justamente amiga, compañeira no Partido Galeguista, en todo o seu traballo tamén desde os cadros de declamación das irmandades, en todo o seu traballo pola lingua, pola cultura, pola educación de persoas como Elvira Bau, que é justamente a muller, a mestra, unha mestra irmandiña represaliada, que justamente despois do golpe militar non puido seguir exercendo como mestra, que viviu aquí nas proximidades deste espazo, deste edificio, e que mantivo pola súa conta e risco unha escola justamente para dar aulas e poder gañar algo de sustento despois de pasar polo cárcere e despois de pasar anos de confinamento no seu fogar. Que sexamos capaces de visibilizar o seu nome con esa placa, con ese nome que aparece a portas da Residencia Universitaria Elvira Bau, é unha maneira tamén que temos o conxunto das administracións de facer memoria e de conseguir visibilizar tantas mulleres que tanto fixeron e que outro país sería, que outro país soñado sería se todas as mulleres, moitas delas mestras, non tivesen finalmente ese corte que foi a ditadura e que fixo que moitas delas non puidesen acabar exercendo na institución pública. Así que con toda esa felicitación, parabenizarnos de que isto sexa por fin unha realidade. Moitas gracias. Vamos agora a darlle a palabra ao alcalde da nosa cidade, o alcalde da Coruña, a Xulio Ferreiro, tamén profesor da Universidade da Coruña, que queres? Soy alumno. Valentín é alumno. Bueno, pois, efectivamente, moi bo día a todos e a todas, señor reitor, presidente, vicepresidenta, ex-reitores, amigos e amigas. Pois efectivamente, creo que hoxe é un día para celebrar e un día no que celebramos que a cidade está no bo camiño, é dicir, que avanza, porque as cidades creo que avanzan na medida en que creamos instrumentos que posibiliten a cohesión social, non? Desde logo, hoxe, esta residencia universitaria é un instrumento que persigue esa cohesión social, que fala de dereitos, non? De dereito, neste caso, a educación superior, non? E, polo tanto, creo que damos un paso no tangible e no intangible, non? Inauguramos unha residencia universitaria pública, creo que a Universidade da Coruña, que a cidade da Coruña non contase con unha residencia universitaria pública, non pese aos denodados esforzos tanto dos equipos reitorais, de hasta 3 equipas reitorais diferentes, pero que traballaron na mesma liña, que estivemos a piques de conseguilo, que lamentablemente se botou atrás no seu momento un proxecto que xa estábamos tocando na universidade coas mans. Pero hoxe, podemos ter esta residencia que o que fai, en realidade, é poñer a universidade ao alcance de máis persoas, máis persoas que van a poder estudar na universidade sin cargar as súas familias dun peso extra, e isto creo que é importante, efectivamente, para lograr esa cohesión social, lograr ese acceso á educación
universitaria e, polo tanto, para lograr mellorar a Universidade da Coruña, non? Unha Universidade da Coruña que é un activo fundamental da nosa cidade, non? E, evidentemente, se isto é así, se a partir de agora estudantes da Universidade da Coruña que veñen de fora van a poder quedar na cidade, van a poder prosperar, espero, non? É porque, efectivamente, houbo unha cooperación entre institucións, Deputación da Coruña, Universidade e Concello, nos pusemos a traballar, a principio xa do mandato, a verdad que incluso cando as cousas se fan con boa sintonía, como neste caso, con ganas de colaborar, pois non son fáciles, e hoxe creo que é un momento para celebralo, porque nos sabíamos que este espacio público lle iba a dar servicio á cidade, á universidade e a toda a provincia, non? E que este camiño teñamos que camiñalo xuntas, non? Por tanto, todos fixemos o que nos tocaba, desde o Concello, pois, as modificacións urbanísticas e a tramitación dos instrumentos adecuados e, por tanto, pois, hoxe hai que felicitarse de que esta cooperación institucional poda facerse e poda dar resultados polo ben da cidade e polo ben das xentes da Coruña. Pero tamén creo que hoxe, e a vicepresidenta se refería hai un momento a isto, tamén hai un elemento simbólico, non, nesta inauguración, non? Este lugar para coidar dos estudantes e das estudantes vai tamén a servir para axudar a rachar coa invisibilidade a que foron sometidas moitas persoas. Neste caso, unha muller, Elvira Bao, unha coruñesa que foi elemento de progreso cando puido exercer libremente a súa profesión, que efectivamente, se nos acaba de lembrar, foi cortada non a súa trayectoria vital e profesional por eses anos escuros que seguiron ao golpe de Estado do 36, que foi silenciada durante décadas, pero que, afortunadamente, como outras moitas mulleres, podemos estar recuperándose tamén no plano simbólico, no Rueiro da Coruña, e hoxe, pois, nun equipamento tan importante como este, ademais, que vinculado ao coñecemento, vinculado á educación. Por tanto, un día para equilibrar esa balanza, a balanza do compromiso coa educación pública, coa cohesión social e da colaboración coa Universidade da Coruña, non? Porque cremos, efectivamente, que traballar en educación é traballar no progreso da nosa cidade, o estamos facendo na educación primaria, o estamos facendo nas escolas infantís, favorecendo o seu acceso e, desde logo, tamén o facemos, na medida que podemos, con múltiples liñas de colaboración coa Universidade da Coruña, non? Porque, efectivamente, creo que a promoción da Universidade Pública, a promoción da Universidade da Coruña, que é orgullo, que é patrimonio de toda a cidade, é peza esencial do presente e do futuro da nosa cidade. E aí seguiremos a traballar en programas educativos, en investigación, na mellora dos seus equipamentos deportivos, na accesibilidade do campus a través do carril bici e de todas as opcións de mobilidade coas que podemos axudar. Así que, nada, eu reitero as miñas felicitacións a todos os responsáveis dende a Diputación da Coruña, da Universidade e, bueno, e eso, e noraboa, sobre todo, aos estudantes e as estudantes que van a poder utilizar ou que xa están utilizando estas instalacións. Moitas grazas. Ben, e agora vamos a darlle a palabra ao presidente da Diputación, que representa, desde o noso punto, a institución que cede parte do seu espacio en este antigo colegio. Bueno, antigo non, sigue sendo Calvo Sotelo, pero esta parte xa non é do colegio Calvo Sotelo, e, polo tanto, que ademais financia con os seus fondos, e, polo tanto, quero facer un agradecimento especial e un recoñecemento especial da Universidade da Coruña á Diputación en nome do seu presidente, e, polo tanto, vamos a darlle a palabra, e moitas gracias por parte da Universidade da Coruña, a Diputación, por facerse, digamos, toda a actividade que desenvolveu para que hoxe teñamos aquí esta residencia que, como xa comentaron tanto a vicepresidenta da Diputación como o alcalde, non é un nome posto de calquera maneira, sino un nome ben pensado, porque o que trae como une a memoria histórica con a educación e o servicio a unha educación pública, que é o que pretendíamos facer dándolle este nome a esta residencia. E ten a palabra, esa pecha este acto, o presidente da Diputación. Valentín. Bueno, moi bons días a todas e a todos. Moitas gracias aos medios por achegarvos e ser partícipes deste proxecto, dando a coñecer a aqueles usuarios e usuarias
potenciais na provincia. Quixera agradecer enormemente, pois, como decía Goretti, empezaba dicindo que era un día histórico e é a nivel colectivo, para a cidade, para a provincia e tamén a nivel persoal. Eu creo que este tipo de días son a gasolina que che permite continuar nun proxecto político que é moi difícil, moi duro, no personal, no día a día, pero ver que fa realidad pois unha infraestructura que ven demandando varios equipos rectorais, estando aquí, os rectores presentes, que ven demandando unha cidade e que nunca veu satisfeita, pois é verdad que creo que todos nos podemos facer perfectamente cargo da trascendencia que ten un paso deste tipo, é dicir, o feito de que un rapaz de Mañón con limitacións económicas familiares que, por desgraza, ven sendo habitual, ou unha rapaza de Trazo que quixera ser arquitecta e un rapaz que quixera ser enxeñeiro de camiños, van ter moitas máis opcións de poder serlo porque non é o mesmo cos salarios que hoxe ten unha familia media. Non é o mesmo pagar 100 euros ao mes que pagar 500 ou 600. Creo que nos facemos todos perfectamente cargo nun espazo que estaba en desuso e que creo que sería imperdoable pois que a sociedade se vera privada por falta de descoordinación interinstitucional, por falta de vontade política, por falta de 2 millóns de euros que coste esta infraestructura, 2,5 millóns de euros, e de compromiso, sobre todo, de quen vai ter que sostela, que en realidade para min é o que ten o mérito nesta historia, ler a necesidade e soster a infraestructura co custe que ten ao longo da historia. Entre todos, fomos capaces de que esta seña unha realidade. Por tanto, insisto, no persoal é un día moi bonito porque supón gasolina para continuar adicado á vida pública. Eu simplemente quixera dar as gracias ao alcalde da Coruña, ao Concello da Coruña, polas facilidades, polo compromiso con este proxecto, pola axilidade nas licencias, con que sabemos as dificultades que ten unha tramitación deste tipo, darlle as gracias á Corporación Provincial, a todos os grupos, Alternativos Veciños, a Compostela Aberta, a Marea Atlántica, ao Partido Popular, ao BNG e ao PSDG, por, entre todos, demostrar que con consenso e con axilidade se pode dar unha oportunidade a aqueles rapaces ou rapaces que teñan vocación de estudiar e que o día de mañá, alá donde estén, poderán recordar que grazas a esa coordinación, a ese consenso, a esa vontade política, foron capaces de ter unha oportunidade para estudiar na Universidade da Coruña. Moitas gracias e que haxa moitos días así. Xa está. Non hai de aplaudir.